Esto, en definitiva, un multipartito con programas distintos que solo se ponen de acordo nunha cláusula dos seus programas, que é, efectivamente, que é perder as eleccións pero intentar sumar todos os escanos que perden a ver si temos un máis do que gañe. Nesto consiste a campaña do multipartito que se presenta contra a maioría do povo de Galicia que é o Partido Popular de Galicia. Evidentemente, isto non é un proxecto de goberno, isto é un inmenso lío. O lío que estamos padecendo en Madrid queren exportalo a Galicia. Imos ver, como digo, un presidente da Xunta que quere volver a xelo, que quere gañar con argumentos, con razós, sin insultos, sin descalificacións. Imos ver catro candidatos que estarán a ver se xa unha carambola es si no último minuto, en vez de sacar o 46% dos votos, sacamos o 45,7% e empeza por aí un escano a ver que si sale, que si entra, e entonces decir, sacar peito e decir que gañaron. Cando evidentemente deberían de aproveitar esta noite para facer un acordo diante de todos os galegos. É dicir, dos candidatos que estamos aquí, o que gañe, vamos a deixalo gobernar. Eso sería o correcto, verdad? Eso sería respetar mayoritariamente o que diga xente. No. O que vale decir, de todos os candidatos, me comprometo que si algún de vos gaña eu me vou aster, eso vai a ser rueda. E todos os demais van a calar porque non se comprometen nunca, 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 porque o único objetivo que teñen é o poder con independencia da victoria electoral.